Ola a todos, benvidas e benvidos un día máis ao meu canal de YouTube. Son María Mera, actriz, presentadora e mamá. Hoxe vou vos falar de como comecei eu a traballar na televisión. Algúns preguntástesme, sobre todo moita xente nova que está querendo dar o paso a ser actriz ou actor, como fixen eu para conseguilo, que pasos dei, que estudei. Pois vou vos contar a miña experiencia. Ben, tiña eu 16 anos e por unha chorrada que miña tía veu nun anuncio do xornal un anuncio dun concurso de beleza, un concurso de modelos que se fai, non sei se se sigue facendo, pero que se facía en área central, seguro que os que vivides en Santiago de Compostela o coñecedes. Pois animoume e animou a miña naia que tamén pois me levara a presentarme a este concurso, que tiña moito desparpajo, que seguro que o facía fenomenal e por que non, era unha experiencia diferente. Este era o segundo ano que se celebraba, había moitísima xente que quería participar. Acórdome que finalmente o día que fun, na planta onde facían o casting, estaba a tope de xente. Claro, cando cheguei ali empecé a ver a todas aquelas rapazas espectaculares, rapaces guapísimos, todos preparadísimos. Eu con 16 anos que non tiña nin idea de pases de modelos, nin de desfiles, nin me interesaba nada, porque eu son das que desde pequena non tiña interese ningún no mundo da tele, nin de ser actriz, nin de presentadora, nin de desfilar, nin nada. Isto xurdiu co paso do tempo no camiño da vida. Entón eu cheguei ali acórdome que estaba a televisión local, e a televisión local aquí de Santiago de Compostela, que agora xa non existe, pero fixeronme como unha entrevista, tiña que falar a cámara, co micro, e eu, toda a pancha, ali falei tranquilamente. Acórdome que ao rematar miña nai díxome: "Ai, pero non che dá vergoña falar así á cámara, tal, que nunca fixeches iso?" E digo, pois a verdade é que non, a verdade é que eu era bastante lanzada e non tiña nada de vergoña nese aspecto. E fume para casa tan tranquila porque, vendo que ali había e como ao final fun ali por casualidade, un pouco de rebote, non tiña esperanza de que me chamaran para nada e aí quedou o tema. Pero sí que pasaron uns días e chamaronme para dicirme que estaba seleccionada para o primeiro desfile. Entón, comezamos cas probas de vestiario, das tendas, tal, ata que veu o primeiro desfile. Nunca desfilara en nada, imaginade, esa experiencia para mí era todo novo. Había xente que xa estaba moi preparada, que estaba en axencias de modelos, que se dedicaba a iso. Eu cero, para mí era un mundo descoñecido totalmente, non sabía nada de desfilar. De feito, hai vídeos gravados por aí que teño que conseguilos e un día vou volos poñer, pero era un poema, aquelo, verme ali era, Ao final, ca tontería, pasei fase, cheguei á final e gañei o concurso. A raíz de aí, o premio era un curso de modelos nunha axencia de modelos que tamén tiña algo así de tele, que foi un pouco como comecei a facer algún casting. Os meus primeiros casting para a televisión foi a raíz desto, de ir a ese concurso. Como ganabas ese curso de modelo, tamén empecé a conocer xente da tele, porque, ao final ese mundo estaba así un pouco relacionado, unhas levaban azafatas dun programa, outros non sei que, foi así unha tontería. E, por casualidade, empecé a facer algún casting así para a televisión, de casualidade, porque eu non estaba estudando arte dramático, simplemente facía teatro no colexio. Sí que moitos profesores sempre me animaban: "Tens que facer algo disto, porque vales moito para isto e tal", pero nada, eu nunca non me dedicaba a isto en absoluto, pero fun facendo así algún casting que xurdiu a raíz deste concurso que fun así de casualidade. Ben, despois foi pasando o tempo e eu quería saber se realmente a mí me gustaba isto do arte dramático, de actuar, ou non me gustaba. Entón, a mellor maneira de sabelo foi meterme nunha escola de teatro, estudar arte dramático, que foi na escola privada en Santar, nunha escola que había en Santiago de Compostela, que agora xa non existe, e aí foi onde empecei e onde realmente vin que me encantaba o de interpretar, que me gustaba realmente e que me quería dedicar a isto, que por que non? É certo que había algo como moi complicado, é dicir, dedicarse a iso neste mundo da tele, que te colleran para un papel de actriz, vio como un hobby. Eu tomaba como un hobby, estudeino porque me gustaba, compaxinaba con o meu traballo no aeroporto, porque eu estudiei o ciclo superior de información e comercialización turística. Entonces eu compaxinaba o meu traballo no aeroporto, que daquela traballaba na compañía Spanair, e iba ás clases de arte dramático.
E a raíz de aí, pois foron xurdindo cousas, eu se vi algún casting, pois presentábame, pero todo isto vio eu, pois en algún xornal, ou iban informando por aí. Foi así como comecei, non? Así a meterme no mundillo de arte dramático, de ver se me gustaba ou non. Teño que dicir, o que xa dixen, que o vía como a un hobby. Eu tiña o meu traballo, e logo estudaba arte dramático nesta escola, como a hobby, non o vía como algo ao que eu me fora a dedicar nun futuro nin por asomo. O sea, non o pensei en ningún momento. Entón eu intentaba, facía, se vía algún casting iba, pero eu tiña o meu traballo e isto facía pois como algo opcional porque era algo que me gustaba. Despois, no meu mundo de exploradora deste mundo de televisión, como xa vos dixen, naquel tempo existía Localia, un canal de televisión local de Santiago de Compostela, o que fun ali a falar coa xente que levaba este canal e a propoñerlles e a ofrecerme como se necesitaba unha reporteira para traballar ali, para ver como era o traballo. E bueno, ao final pois chegou o día que me chamaron e empecé a traballar ali de reporteira. Realmente ese foi o meu primeiro traballo na televisión, de reporteira en Localia, en Santiago de Compostela. Aprendí moitísimo porque aí era sair co cámara, facer diferentes reportaxes de diferente tipo e color, tamén nos montábamos nós, facer voces en off. Fixen un montón de cousas, aprendí moitísimas cousas e cando estaba aí había un casting tamén para un novo programa de televisión que buscaban reporteiras, que era un casting que se facía en Santiago, o programa facíase en Vigo e fun ao casting e colléronme. Pasei ese casting, pasei outro, o programa era o programa de Acompáñenos, onde presentaba Piñeiro, un programa de reportaxes que aí aprendín moitísimo, pero claro, xa tamén tiña unha base de Localia, de facer un montón de reportaxes, de montar, entón iso veume fenomenal para despois empezar neste programa. Creo que tamén foi un punto a favor polo cal me seleccionaron, porque xa tiña reportaxes feitas, xa sabía o que era facer unha reportaxe, o que era, bueno, pois xa sabía algo, non? Entón, pois eu creo que tamén foi un punto a favor. Cando me dei conta, estaba traballando nun programa para a Televisión de Galicia, que era o Acompáñenos, con Xosé Manuel Piñeiro, nada máis e nada menos. E ali sí que aprendí moitísimo porque era un programa en directo, facíamos reportaxes todos os días, ademais do programa, o sea, estar no programa de colaboradora, despois saíamos a facer reportaxes. Tuve unha oportunidade de facer tamén reportaxes en directo, que iso sempre che dá moitas tablas, dache moita experiencia. Aí me metín, fun para Vigo, sei que tiven que ir para ali a vivir, para Vigo, entón para mí foi toda unha aventura, porque daquela tiña pois 22 anos, a primeira vez que tiven que ir vivir así fora da casa. A la pasaba de verdade que todo o día traballábamos un montón, pero foi unha grandísima escola, aprendí moitísimo. E mentre estaba neste programa, que pasou? Matalobos. Cando a mí me chaman para dicirme que me queren facer unha proba para esta serie, pensei, non é? A verdade é que eu pensei, pero dixen, bueno, pois nada, que raro, non? Que me chamen para facer unha proba deste tipo. Entón fun ao casting, que me acordo perfectamente do día do casting. Fixen o casting con Rebeca Montero, é dicir, a que facía de miña nai en Matalobos, con esa Lola maravillosa. Tive unha sorte enorme de poder facer o casting con ela porque é unha actriz con a copa dun pino. Sei que levaban toda a semana facendo casting buscando unha Vanessa Viaño. Eu fui un venres, deben ser a última en facer o casting, obvio, porque eu non tiña experiencia absolutamente de nada, entón pois sería como unha opción para verme e a ver que pasa con esta chica, pero non queremos que salga daqui nada, non? Por sorte, pois o casting saíume moi ben, pois saíume pois como eu sabía facer e punto, non fixen máis nin menos. Acórdome cando acabei o casting, Rebeca díxome, eu non a coñecía absolutamente de nada, de feito non coñecía case a ningún actor porque non tivera a oportunidade nin estaba nese mundillo. Entón, cando remantei a proba, Rebeca díxome, espero, e se estas persoas son intelixentes, espero que te seleccionen a ti, porque levo toda a semana facendo probas, eres o mellor que vin, entón, de verdade, que sepas que se non te collen, foches a mellor actriz coa que fixen a proba. Espero e desexo que che dean a ti o papel porque o tes merecido e porque vales, porque ela non dixo unhas palabras super bonitas e quedeime impresionada cando me falou así, porque xa vos digo, non a coñecía de nada, non a coñecía como actriz, pero non a coñecía a nivel persoal nin nada de nada. Entón, claro, que me dixera iso
Ela, cando acabei o casting, quedei moi feliz, a verdade é que marchei contentísima, pero non marchei, sempre fai igual, nunca marcho con ilusións de nada, nin con esperanzas de nada, porque eu estaba moi contenta en Acompáñenos, estaba moi contenta traballando de reporteira ali, era un traballo para min, un paso moi importante, porque estaba traballando para a Televisión de Galicia, de reporteira, así tamén de como de repente, ¿no? De pasar de local e a pasar aí, bueno, era un paso importante, entón estaba cómoda, fun facer a proba porque dixen, por que non, ahora que xurde, pois veña, vamos facer a proba e a ver que pasa. E nada, que pasou? Pois que me chamaron para dicirme que me querían para o papel de Vanessa Viaño. Claro, agora vos xa sabedes quen era Vanessa Viaño, pero naquele momento que me chamaron a min, eu non tiña nin idea de que iba a ir ese papel, de que ia ir a serie, se esa serie iba a funcionar, se non. Claro, ti cando te ofrecen un papel, nadie sabes como vai ir a serie. Era realmente para mí tamén unha proba, é dicir, se funcionaba, pois iríanme dando máis papel, e se non lles gustaba ou non funcionaba, a mellor aos 4 capítulos, botábanme e morría a personaxe e para casa. Entón eu estaba nun dilema e pensei no moito. Menos mal que escollín ben nesta ocasión. Menos mal, porque foi o meu punto de partida para despois xa facer todo o que fixen e comezar a miña carreira como actriz. Xa vos digo, pensei no moito porque tiña que renunciar ao traballo de Acompáñenos. Non podía compaxinar as dúas cousas, o programa era en Vigo, todos os días en directo, facer reportaxes, eu traballaba todo o día. Esta serie era en Coruña, tamén exixía estar moito tempo, moitas horas, é dicir, eran incompatibles totalmente. Así que finalmente decidín, dei o paso, deixei o programa e metíme na aventura Matalobos, na aventura de actriz, e dixen que teño que perder, teño 22 anos, vou probar sorte, se sae ben sae, e se non, pois nada, quedaba sen as dúas cousas, sen a serie, máis sen o programa, pero había que arriscar, e arrisquei. E menos mal, porque saiu moi ben, empecéi na serie Matalobos, foron 80 capítulos, cun personaxe que non sei se volverei ter algunha vez na miña vida, pero a verdade que foi un regalo. O sea, a mí sempre que me preguntan cal foi a túa mellor escola, a miña mellor escola foi entrar nesta serie, nese momento que eu non tiña experiencia ningunha, porque foi realmente onde aprendín todo, Ademais tive un personaxe que tiña que poñer toda a carne no asador, se vistes a serie sabedes perfectamente do que vos falo, tiña secuencias durísimas, era un personaxe que tiña un arco increíble, empezaba sendo unha nena adolescente con pelexas cos seus pais, meterse na droga, secuencias de violencia, e acababa sendo pois a muller dun dos capos da vila, o sea, tiña un arco bestial, e que tiven secuencias de todo tipo, de todo color, entón para mí iso foi un regalo como actriz, ademais de estar rodeada de actores que xa tiñan, experiencia de volta e media, entón tamén aprendí moitísimo deles. Daqui teño que dar as grazas a Rebeca Montero, porque foi a que máis me axudou, a que máis estivo ao meu lado, a que lle teño un cariño especial, como digo, teño dúas nais, a miña é Rebeca Montero, axudoume moitísimo. Ademais, iso é que eran todos actores con moitísima experiencia, era prácticamente a única novata que entrara aí era eu. E a verdade é que me tirei de cabeza e disfruteino moitísimo, houve secuencias durísimas, pero de verdade, a mellor escola. Sabedes como foi Matalobos, sabedes o tipo de secuencias que houve, e para min foi a mellor escola. Que mellor carta de presentación, de que a xente me poidera ver aí traballando e poidera verme aí. Ese foi o meu mellor currículum, non? A partir de aí foi despois onde xurdiu todo. É certo que tamén corri o risco de que todo o mundo me encasillara en papeles tipo Vanessa Viaño, sabedes do que vos falo? Que esos moitos actores temos medo a iso, pero a veces tamén digo, oye, pois mira, é igual, por un lado digo, bueno, pois, o caso é ter traballo, non? Pero é verdade que para un actor, para unha actriz, o mellor é facer pois papeles variados e que non te encasillen só nun tipo de papel, porque así pois tes máis opcións. Grazas a Deus tive moitísima sorte, despois de Matalobos veu esa incrível Patri no Faro, que non tiña nada que ver con Vanessa Viaño, era outro contrapunto totalmente diferente, e agradecino moitísimo para poder enseñarle a xente que tamén podía facer outras cousas, non só de femme fatale como Vanessa Viaño, e nada. Así foi a miña experiencia, como cheguei a traballar na televisión, xa me enredei mogollón porque falo como unha persiana, pero nada, a verdade é que sabedes que foi todo casualidades, sen buscar nada,
de repente pois vinme involucrada aí, fun descubrindo moito que me gusta interpretar, que esa era a miña paixón, e a raíz de aí pois xa me seguín preparando un montón de cursos, buscando xa con representantes, con axencias, xa me fui metendo de cabeza nese mundo e así me foi levando a cousa. E nada máis, espero que vos gustara moito este vídeo. Un día teremos que facer un repaso por todos os programas polos que pasei, que foron uns cantos, e seguro que nin vos acordades, porque nin me lembro eu case. E nada, de verdade, moitísimas grazas por estar aí, grazas polo vosso apoio, polo vosso cariño, mando vos un bico enorme e véxovos no próximo vídeo. Chao!